E verán, integrantes do Instituto das Ciencias do Patrimonio, do INCIP, publican en Xerais o Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega. Trátase dun traballo de carácter divulgativo que pouco ten que ver cos tratados académicos e de feito está pensado para contar a historia da paisaxe galega para todos os públicos. O Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega é un libro que acabamos de publicar entre o INCIPIT e a editorial Xerais e que recolle o traballo feito polo INCIPIT, polo Instituto de Ciencias do Patrimonio, ao longo destes últimos 20 anos. É, por tanto, unha obra coral, unha obra feita por moitos autores, 21 autores, aínda que de maneira indirecta hai outra moita xente detrás do libro, e recolle, como digo, todos estes traballos feitos por arqueólogos, xeomorfólogos, ambientalistas, historiadores do arte, pero en realidade está pensada como unha obra de divulgación, non é unha obra puramente científica, é unha obra para que poda ser entendida por calquer tipo de público. O Atlas non é realmente un libro de historia clásico, non está ordeado por períodos ou ordeado cronolóxicamente. Quixemos achegarnos a Galicia con formación do paisaxe galego desde outro punto de vista. Está ordenado en base a paisaxes arqueolóxicas, a paisaxes xeneradas polas diferentes culturas que foron pasando por Galicia, as diferentes xentes que foron vivindo en Galicia. Deste xeito, estas xentes foron conformando unhas paisaxes que hoxe as podemos percibir na paisaxe presente. Un dos obxectivos deste libro é dar as claves, dar as ferramentas para que o lector comprenda que a paisaxe non é eso que vemos hoxe en día como unha construción recente, como un medio natural, sino que é o produto dunha sucesión de intervencións do ser humano na paisaxe ao longo dos últimos anos, alo menos dende hai 6.000 anos. Entón, o que vemos é o resultado dunha sucesión de transformacións. A modificación da paisaxe que deu lugar a xente que vive en Castrolandín non só é a construción deste poboado, desta estrutura artificial no medio da ladera dun monte. Tamén hai unha serie de elementos como terrazas agrícolas que están no seu entorno que probablemente foron construídos pola xente que viviu aquí. A paisaxe arqueolóxica de Castrolandín non son só os elementos arqueolóxicos, non é só o castro neste caso, sino tamén a modificación do espacio agrario. E se cadra, incluso que a aldea de Castrolandín, a actual aldea de Castrolandín, este aos pés do castro, é un elemento do máximo interese que nos fai reflexionar sobre canto ten de presente e canto ten de antigo a paisaxe que podemos ver hoxe en Galicia. Para nós sería moi importante que este libro servira para axudar a xente a decodificar a paisaxe actual, para que vira na paisaxe algo máis un espazo do que se pode sacar rendimento económico, para que vira que hai elementos do pasado que están enterrados debaixo do que podemos ver na paisaxe actual. Se podemos conseguir isto, creo que teremos avanzado moito. Trátase no fondo de achegarse ao territorio galego, a paisaxe galega, desde un novo punto de vista, dar unha idea da historia da Galiza que vaya moito máis alá dunha sucesión cronolóxica de acontecementos.